Os locais hostaleiros de nivel alto ou máximo puideron reabrir esta fin de semana as súas portas. Fixérono cunhas medidas que permitían unha capacidade de ocupación nas terrazas dun 50% e nun 50 ou 30% no interior segundo o nivel. Pero a gran novidade foi o requisito de presentar o certificado de vacinación ou unha proba negativa. Uns requisitos que provocaron a cancelación de moitas reservas. Chegou o momento de dicirlle a alguén que ten que dar ese tipo de datos ou, por exemplo, como a mí me ten pasado aquí, moitas familias que viñeron a comer que me dixeron non, porque tiña sitio fora, pero que nós dentro non podemos, porque a miña filla ten 17 anos e non ten tal. E claro, é que o tema das probas tampouco non é tan sinxelo, porque bueno, os autotest non son válidos, non todas as probas valen. A pesar do malestar de moitos establecementos, Feijóo explica que é unha medida vital para que sigan traballando e que é petición da propia hostalería. Es la única posibilidad y el único salvoconducto para que la hostelería siga abierta. Esto ha sido solicitado por la hostelería, oficialmente a la Xunta de Galicia. Por tanto, estamos cumpliendo con la hostelería y cumpliendo con el comité clínico, es decir, con la prudencia que aconseja. Os hostaleiros tampouco entenden as limitacións de ocupación tan estritas cando a xente que pode acceder aos locais demostran que están sans. Todo o mundo está vacinado. Si teño medidor C2, si teño un filtro EPA, por que non me deixan usar todo o comedor, ainda que sea con distancias? O sea, cal é a razón, non? Dende o sector sinalan que xa demostraron que os seus locais son seguros e piden poder traballar con normalidade. Sí, que notamos un alivio, porque podemos abrir a porta para que a xente entre dentro, pero entendemos que non, xa non é momento de pensar que somos nin os culpables, nin que aquí hai contaxios. As medidas tamén chegaron ás rúas con divisións de opinións. Todos estamos ya, la mayoría de 40 para arriba vacunados, apenas hay incidencia grave, yo creo que es una medida correcta, que los bares sigan funcionando. Pero igual es un poco, no sé, heavy, me parecen heavies, pero bueno, las acepto. No es una manera de fomentar la vacunación, evidentemente. No sé si es una obligación que al final no puedas entrar en ningún sitio por no estar vacunado, pero bueno, es una manera, yo creo que, de presión. A reapertura dos locais é vital para o sector nesta época do ano. A visita de turistas e a busca de lugares menos masificados favorece que a hostalería do Salnés aumente a súa demanda.